Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de xoves, día 29 do mes de xaneiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda, na que antes de continuar co informativo informarlles que temos problemas no repetidor de Villanueva e hai xente especialmente da zona de Picardel, Meirama, en outros sitios tamén de Cerceda que teñen as antenas hacia o repetidor de Villanueva na que temos unha avería e non estamos aí emitindo, non estamos funcionando. Intentaremos arreglalo o antes posible. Pois continuamos con este informativo no que lles falaremos de que hoxe xoves hai un pleno ordinario. Será ás 9 da noite na radio e na televisión de Cerceda, poderán seguilo e tamén se queren en internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, aí tamén poderán velo o pleno en directo, en a radio, evidentemente, e na televisión. Hoxe xoves, pleno ás 9 da noite. Aí tamén tempo aínda para anotarse un partido de baloncesto que será no mes que ven. Falaremos do Antroido veciñal e do Antroido, festa do Antroido que organiza o Concello. Falaremos do DNI que se pode renovar en Cerceda e tamén de contacontos e teatro que será para a próxima semana. Falaremos das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos e do programa Promoción da Saúde, como tamén da recollida de lixo voluminoso que será na xornada de mañá. En cantos deportes estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos que repasaremos e por último, en canto tempo para mañá en venres volve a entrar outra fronte que volverá a traer precipitacións e baixada de temperaturas. Hoxe xoves hai pleno ordinario. Hoxe xoves ás 9 da noite hai un pleno ordinario que poderán seguir, insistimos, na radio e na televisión de Cerceda. Este pleno ordinario ten os seguintes puntos no orden do día. O primeiro será a modificación das tasas das actividades deportivas e culturais. A segunda será, o segundo punto, a delegación á Xunta de Goberno da atribución dos precios públicos. Terceiro punto será a comisión de deslinde con Carral, no Xalo. O cuarto punto será a disolución definitiva da empresa RTV Cerceda. Quinto punto será o POS, o Plan de Obras e Servicios da Diputación 2026, e haberá tamén a aprobación de actas anteriores, dación de decretos da Alcaldía, mocións, rogos e preguntas como corresponde a un pleno ordinario que poderán ver, escoitar hoxe a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello. Falamos agora dese partido de baloncesto porque o venres 20 de febreiro, o Concello, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita aos xóvenes ata 18 anos do noso Concello a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Un partido do mellor que se pode ver na segunda categoría de baloncesto nacional, ambos, como decimos, xogando por ascender, para voltar a ACB, o Estudiantes un histórico do baloncesto en España e o Básquet Coruña que o ano pasado xa militara na ACB. O partido, insistimos, será ás 9 menos cuarto da noite no Coliseo da Coruña. Ese día vai a ser o mes que ven, o 20 de febreiro, que é un venres ás 9 menos cuarto no Coliseo da Coruña e as plazas para ir son limitadas. Hai que anotarse canto antes. Poden inscribirse a través dun enlace web que atoparán na páxina web do Concello ou nas súas redes sociais. Tamén se teñen algunha dúbida poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01. Falándolles do Antroido, que xa se aproxima, xa está aí, o mes que ven, a festa do Antroido, pois o Concello de Cerceda organiza o martes día 17, martes de Antroido, unha festa infantil e xuvenil, como ven sendo habitual, no pabellón municipal de Cerceda, a partir das 4 da tarde e ata as 8. Como decíamos, haberá todo tipo de hinchables e atraccións para os presentes, tamén chocolatada para todos. Eso será o martes de Antroido. O Antroido veciñal tamén xa se está preparando a cargo da Asociación Cultural Lucerna, que volve a organizar o Antroido veciñal en Cerceda. A saída do choqueiro será o sábado 14 de febreiro e finalmente a festa será o sábado 21 de febreiro a partir das 5 da tarde no campo da feira de Cerceda. A temática será Cerceda Fashion Week by Zaraeosa.
Contan coa colaboración dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén co Concello de Cerceda. Cambiando de tema, se vostede está pendente de renovar o DNI, teno caducado, quere facelo aquí en Cerceda sin ter que achegarse a Coruña ou outros lugares, pois que sepan que pode facelo. Ten aberto plazo para pedir cita para renovar o DNI ou o pasaporte o luns día 9 de febreiro. O luns 9 de febreiro virán o equipo da Policía Nacional para facer o trámite da renovación do DNI ou do pasaporte. Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. A próxima visita, a próxima visita para a renovación do DNI vai a ser o día 14 de abril. A fin de semana que ven, a próxima semana, haberá contacontos e teatro. A próxima fin de semana, o día 6, 7 e 8 de febreiro, haberá contacontos e teatro. O Concello de Cerceda, a través da Concellalía de Cultura, organiza un contacontos para o venres día 6, a viaxe de Nano con Raquel Queizás. Será ás 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda. Este contacontos xa tiña que haber sido o pasado venres, pero por mor do aviso de temporal aplazouse e vai a ser o venres día 6. Venres día 6, a viaxe de Nano para os máis pequenos da casa con Raquel Queizás, ás 5:30 na Biblioteca Municipal de Cerceda. O día seguinte, o sábado, día 7, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 8 da tarde para público adulto, a compañía de teatro Código Azul representa Tolóptica. Tolóptica presenta unha obra na que se pregunta si hai algo máis importante que a familia, os amigos ou o amor. E din que sí, que é o traballo. Con este leitmotiv, Tolóptica explora a percepción contemporánea do traballo como elemento central na sociedade e como pode chegar a deformar o noso concepto de identidade e realidade. A obra convida ao público a reflexionar sobre as demandas da competitividade, a autoexixencia e a hiperactividade, e tamén os seus efectos na saúde psicolóxica, física e ideolóxica. Eso será o sábado, Tolóptica, para público adulto. E o domingo, día 8, insistimos, dentro de 2 fins de semana, o domingo, día 8, ás 12 do mediodía, teatro familiar no Auditorio Municipal. Palabras perdidas da compañía Inventi Teatro. As Palabras perdidas é un espectáculo de teatro versátil que se adapta a un espacio interior ou exterior, unha proposta que anima a falar galego de unha maneira divertida, dinámica e moderna e que pon en valor o idioma. Os ditos, as historias de Galicia, as familias asistentes poderán aprender a nomear en galego conceptos sinxelos como os números, as cores, os hábitos cotiás. Con todo, tamén coñecerán palabras que se encontran máis escondidas. Isto será, insistimos, o domingo 8 de febreiro ás 12, teatro infantil, todos eles de xeito gratuito. Tamén lles falamos de que a Consellería de Educación vende convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos para as convocatorias de marzo e de xuño. Os plazos para matricularse para facer os exámenes o día 27 de marzo xa abriu o plazo e rematará o día 6 de febreiro. E para facer os exámenes para o día 5 de xuño o plazo abre do 7 ao 17 de abril. Deben presentar un modelo de solicitude, o DNI, e, no caso de que sexa preciso, certificación académica de probas superadas. As solicitudes poden presentalas no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son o que máis preto quedan de aquí. Poden obter máis información, se o precisan, a través da oficina que ten o Concello de Promoción e Emprego, que dirixe Belén Viqueira. A información poden acadala no teléfono 981 68 50 01, pasándolle con esa oficina. Tamén hai outro teléfono da Xunta o que poden chamar se queren máis información, que é o 981 54 65 49. Falámosles agora do programa Promoción da Saúde, que xa se ven facendo dende fai 2 semanas aquí en Cerceda. O Concello de Cerceda, xunto coa delegación, mellor dito, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organizan un programa de promoción da saúde na que abrangue a actividade física, alimentación saudable e o benestar emocional. Vai a ser, está sendo xa, todos os xoves polas mañáns no Viveiro de Empresas de
Cerceda, un programa que xa comenzou coa alimentación saudable, está tendo lugar aínda a alimentación saudable e despois continuará con o benestar emocional e con actividade física. Vai a ser todos os xoves polas mañáns ata o mes de xuño. Vai a ser ata o mes de xuño todos os xoves diferentes actividades teórico-prácticas que poderán seguir de xeito gratuito. Se alguén quere participar, pode facelo, pode anotarse, pode chamar o teléfono 881 98 15 53 ou poñerse en contacto co Concello de Cerceda, cas oficinas de servicios sociais que están na terceira planta, ou poden chamar por teléfono 981 68 60 68. Mañán venres hai recollida de lixo voluminoso porta a porta. O Concello de Cerceda presta este servicio de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño e que si se recolle os últimos venres de cada mes. Mañán venres, día 30, último venres de mes, hai recollida de lixo voluminoso. Para poder utilizar este servicio deben de chamar á empresa concesionaria e explicarlles e informarlles onde o van a depositar e que cantidade. O teléfono é o 981 69 30 72 ou 616 167 131. E lembrándoles que o Concello dispón de un punto limpo que está no polígono industrial do Acevedo e que abre martes e xoves de 9 da mañán a 2 e sábados pola mañán de 9 a 2. Un punto limpo donde, de xeito gratuito, poden achegar ali ese lixo voluminoso que non cabe nos colectores ou polas súas características ou polo seu tamaño e ali poden depositar. Xa nos deportes nos imos a repasar o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos. Imos co fútbol ca primeira categoría Galicia. De novo Queixas xoga fora da casa. Bertamiráns Queixas. Bertamiráns Queixas é o partido que se xogará o domingo ás 5 da tarde en Bertamiráns. Dura proba para o Queixas contra o líder. O Bertamiráns líder enfróntase o Queixas. O domingo ás 5 da tarde en Bertamiráns. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense xoga contra o Atlético Sobrado. O partido é domingo ás 12 do mediodía no Roxo. O Rodís xoga en Pontecarreira. Pontecarreira Rodís. O partido é o domingo ás 5 da tarde en Pontecarreira, mentras que o San Martiño xoga en Teixeiro e xoga tamén o domingo ás 4 da tarde. No fútbol femenino temos partido hoxe da Copa da Coruña, están en octavos de final da Copa da Coruña, hoxe hai un Atlético Cercedense, Carral ás 8:30 no campo de fútbol de herba artificial do Roxo. Hoxe, oitavos de final da Copa da Coruña, Atlético Cercedense femenino Carral ás 8:30 no Roxo. E logo, a fin de semana, teñen un partido importante, clave para loitar por o campeonato. Evidentemente o ascenso xa está bastante orientado, agora queda loitar por ser primeiro na categoría. O Atlético Cercedense femenino, o líder, insistimos, xoga contra a Xuventude de Crendes. Están empatados a puntos na clasificación, aínda que o Atlético Cercedense ten mellor golaverase. Enfróntase o equipo máis goleador contra o menos goleado. Atlético Cercedense femenino, Xuventude de Crendes. O partido é o domingo ás 4 da tarde no Roxo. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan tamén contra o líder, Victoria B, Atlético Cercedense Xuvenil. Xogan o sábado, ás 8 da tarde no campo da Grela 1. Os cadetes que van líderes na categoría descansan nesta fin de semana e seguirán líderes tamén. Os infantís xogan na casa, Atlético Cercedense Infantil Bergantiños C. O partido é o sábado ás 10 da mañán no Roxo. Os alevíns, o equipo A, xoga na casa, Atlético Cercedense Alevín A, Carral B, o domingo ás 11:10 no Roxo, mentras que o B xogará en Órdenes. Órdenes B, Atlético Cercedense B, o sábado ás 12 do mediodía no campo de Vistalegre en Ordes. Os benxamíns, o equipo A xoga na casa, Atlético Cercedense Benxamín A, Santa Cruz B, sábado ás 11:40 no Roxo. O equipo B xoga en Curtis, Curtis Atlético Cercedense Benxamín B, o sábado a 1 da tarde no campo novo de Curtis, e os prebenxamíns tamén xogan na casa
contra o Santa Cruz. Atlético Cercedense Prebenxamín, Santa Cruz B. O encontro é o sábado ás 12:20 no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división, o líder San Martiño enfrontase ao Santa Margarita. O encontro é o domingo ás 12:15 en Pontepedra, en Cabaleiros. E o Cerceda xoga fora da casa en Eirís. Sporting Map Cerceda o domingo ás 12:30 en Eirís. Na segunda B de veteranos hai un Crendes Rodís, o partido o sábado ás 4 da tarde en Bizoño. En canto ao tempo, mañán venres unha nova borrasca quedará situada ao suroeste de Irlanda cunha fronte activa asociada. Polo tanto, mañán o ceo estará parcialmente nubrado con chuvias localmente treboentas máis intensas na mitade oeste da comunidade. A cota de neve volverá a baixar progresivamente ata os 800 metros e as temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso. As máximas non terán cambios, e os ventos sopran forte de oeste-suroeste con refachos de moi fortes no litoral e nas zonas altas. Dende Meteo Galicia avisan, polo tanto, para mañán venres de refachos de vento fortes ou moi fortes que poden superar os 80 km por hora e unha situación moi complicada, especialmente no mar. Pois de novo co tempo revolto, rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.